lanzaron aí unha nota, desde logo, desde unha comisión de festas impresionante, unha nota política, donde a culpa toda era nosa, se nos puxo un pueblo encima, recibindo insultos e recibindo amenazas a nivel de redes sociales e a nivel personal en teléfono. Esta que está falando servidora. Por eso tamén collín e tomei medidas, porque non vão a permitir que nadie me coaccione o que é o meu voto, a miña forma de pensar. Porque o que están buscando é eso, que nós collamos medo e que dixamos todo que sí o que diga o señor Toba. E eso non é democracia. Eso é unha ditadura. É o que estamos vivindo agora. A oposición en Muxía é unha verdadeira ditadura. Entonces, o da Barca, claro, se está xojando co que é un sentimiento da xente. Sí, están aí. Están aí, se pode ver nas redes sociais. Comentarios, desde logo, de migrantes. E ademais, despois, eu mesma recibín. De feito, puxen en coñecemento a policía e a Garda Civil. Puxen en coñecemento. Eu, mas meu compañeiro, non escrito, o outro. Fomos onte a poñer en coñecemento do que estaba pasando. Porque se nos está coaccionando a nivel político e personal. E eso non pode chegar a pasar. Semejante nivel de crispación que Ana está provocando é o señor alcalde, que non permite un no, e cando nos dicimos que sí, todo é bonito. Cando dicimos que no, xa está. E ben, é capaz de calquer cousa. O conto é poñer un pueblo, a xente, en contra de unhas persoas que teñen dereito a opinar e a dicir no a unha cousa ou sí a outra. E desta vez eu non estou dispuesta a quedar sentada sin poñer en coñecemento o que está pasando. E iso foi o que fixemos eu e máis meu compañeiro.